Máis asuntos de actualidade, máis entrevistas, máis contido. Por certo, botan unha visual para o noso muro de Facebook, Instagram, canle de YouTube, porque hoxe estivo por aquí Fede Pérez, coñecidísimo actor galego, pregoeiro da Festa do Queixo, o alcalde de Arzúa, a cantante Lucía Pérez. E agora, para ir esgotando o noso tempo de actualidade local, xa o están vendo en plano e agora mesmo saudamos o secretario xeral dos socialistas en Santiago, parlamentario socialista, Aitor Bouza. Moi bo día. Que tal? Moi bo día. Chegou a chuvia de novo a Compostela depois dun par de días de tregua. Sí, pero bueno, a verdade é que como sempre decimos as galegas e os galegos, nunca choveu que non escampara, e por sorte, pois estes días que tivemos aí atrás foron moi productivos para que a xente volvera a recuperar eses folgos, non, que nos faltaban. Efectivamente, para recuperar folgos bueno, pois para analizar dende as distintas perspectivas que tes como secretario xeral da agrupación local dos socialistas, a política municipal, e dende esa grada, desa tribuna, dende hai un tempo, canto tempo como parlamentario? Uns meses. Son meses, non? Sí, 4 meses. A verdade, moi intensos, porque vemos a un Aitor Bouza moi involucrado, collendo algo, non debe ser doado, non? Ser diputado parlamentario, xa en 4 meses resaltar. Bueno, non sei se esa sería a palabra, pero polo menos involucrado está, co temas e intentando trasladar no Parlamento galego pois todas as inquedanzas dos veciños e veciñas, dos que nos foron trasladando, pois todas as asociacións de veciños, as entidades, e tamén o que vamos escoitando pola rúa. Por iso, bueno, pois nestas últimas semanas e meses, como dicías, pois fomos trasladando todas estas cuestións, dende o colapso das urxencias do Chus, tamén pasando polos centros de saúde que foron compromisos electorais como o de Castiñeiriño, que puxeron en riba da mesa do Partido Popular, que a día de hoxe, 3 anos despois, está sin cumplir, a falta de pediatra en Conxo, tamén as achegas ao consorcio que tanta falla para o tema da rehabilitación, para unha cuestión fundamental como é a vivenda. En definitiva, bueno, pois estamos trasladando cada semana pois todas estas cuestións que nos traslada primeiramente toda a ciudadanía e agora lavalas ao Parlamento, non? Esta experiencia, a verdade, que para min é moi positiva, moi productiva, pero sobre todo porque tes o orgullo de poder levar a esa institución, aos representantes do pobo galego, debatir ali na Cámara Galega pois todas estas iniciativas que para min non son outra cousa que o que é ser deputado, non? Nunha institución como esta, que temos que facer útil o noso cargo e para que a xente vexa que realmente o noso traballo pode servir para cambiar a vida da xente. Cal é a máis urxente? Nomeou moitas en estes 4 meses, pero se só puidese defender unha dende o seu estrado, cal sería? Cal é a maior urxencia que ve? Eu creo que de todo o que comentamos por urxente poderíamos falar das urxencias do Chus, justamente, e que está vinculado coa atención primaria, porque cando ti pides cita no teu médico de cabeceira, o que pasa é que tes que agardar 3 semanas. Entón, claro, como lle podes pedir a un cidadán ou cidadá de Compostela que agarde 3 semanas cando está enfermo? Entón, que pasa? Pois que se colapsan as urxencias por falta de atención primaria, e polo tanto todo está interconectado, e se colapsa tamén por falta de medios. E non o que estivemos pedindo durante todos estes meses e durante todas estas semanas é as responsabilidades políticas dunha falta de planificación, porque no propio debate parlamentario que xa tivemos respecto ao colapso que se produciu agora nestes meses, pero tamén se produciu no verán, por desgracia, e o levamos. E nos dixo o xerente do Sergas, é que é unha cuestión puntual, veñen vostedes aquí a facer demagoxia. Non, demagoxia non, é que é unha realidade, só hai que achegarse ali. O que pasa é que é moi fácil falar dentro dos despachos e non escoitar realmente a xente que quedaba tirada. E si, temos que dicilo claramente, tirada polos pasillos por culpa da falta de planificación da Xunta e por falta de medios humanos e materiais que ten que poñer a Consellería, e polo tanto exiximos as responsabilidades políticas do xerente máximo do Sergas, pedindo incluso a súa dimisión, pero aínda sigue no seu cargo e siguen igual as cousas, non cambia nada, e por iso para min a urxencia é un tema que eu creo que lle preocupa moitísimo a xente. Eu lembro, e tampouco son tan maior, pero lembro perfectamente como hai anos ti pedías a tua cita no médico de cabeceira e podías ir nun ou 2 días. Non sei o que estamos defendendo. Presentamos unha proposición de lei para que se estableza directamente na máxima norma que podemos facer aquí en Galicia, por lei, para que en 48 horas o teu médico de cabeceira teña que atenderte. E non porque os médicos non queiran, sino porque evidentemente o colapso que existe, a Xunta de Galicia non permite que se faga iso. Claro.
Entón, nos que vamos a seguir defendendo... O urxente dentro do urxente serían as urxencias, aunque pareza aí un... Sí, parece un trabalínguas, pero é así, ¿no? É a realidade. E depois tamén, saíndonos un pouco do menos urxente, pero xa que estamos nesa contorna, zona do aparcamento, a pérdida de nervios da xente que vai a acudir a unha cita médica que ten a unha hora e que ve como non pode aparcar o seu vehículo. É un tema, evidentemente, primeiro a saúde, pero non podemos perder a saúde pola circunstancia que rodea o complexo do Chus. Que hai saída a todo isto? Falouse titulares de que xa está todo para arrincar, pero non vemos cambios. Nese plano, nós tamén levamos tempo traballando nesa cuestión, pero en dous planos, tanto no plano autonómico como no plano municipal, porque non podemos esquecer que o Concello tamén ten que estar traballando nunha solución para as veciñas e veciños de Compostela no que ten que ver ao parking do Chus. Unha cuestión que para nós é prioritaria, pero é prioritaria porque hai un colapso, aparte das urxencias, tamén no propio parking, e hai que dar solucións. As solucións hainas. Evidentemente hai que traballalas conxuntamente con outras administracións. Gobernar non soamente é crispar e confrontar coa Xunta de Galicia por facelo, sino que hai que chegar a acordos cando son polo ben pola cidadanía. É a mesma postura que mantén o Partido Socialista aquí en Compostela. Cando é polo beneficio da cidadanía, chega a acordos. Pero que non se pode pedir, neste caso, é simplemente a mera confrontación para que, despois de anos de moito anuncio, tanto por parte do Concello, de que se iba a alcanzar un convenio, un protocolo, que se iban a facer moitos estudos, estamos no ano 2026 e o único que se fixo foi unha licitación para ver e estudar o que se pode facer. É que non pode ser. Non pode ser que sigamos esperando por iso, senón que hai que artellar provisionalmente medidas alternativas á solución definitiva, que evidentemente ten que ser a ampliación dun parking, e senón, o ten moi fácil o goberno municipal, que cumpla o seu programa electoral e que negocie o abaratamento do propio parking privado que hai ali. É un compromiso electoral. Por lo tanto, medidas hainas, eles xa o tiñan, non? Se presentaron para gobernar esta cidade xustamente cun programa electoral que ahora teñen que cumplir. Ou cando van a dar conta dese programa electoral polo que a día de hoxe están aí no goberno. Bueno, pois tanto uns como outros o que teñen que facer é deixar de pasarse a pelota e dicir, non, é que xa está o informe de seguridade, non, é que isto é do Concello, isto da Xunta. A cidadanía o que quere é unha solución conxunta, inmediata e que evidentemente non renuncie, que non pode ser, non podemos renunciar a que a Xunta de Galicia pague os impostos que lle corresponden durante unha eternidade para que ao final lle saia a pagar a toda a cidadanía o feito de ampliar un hospital e tamén que non se cubran esas necesidades no que respecta ao parque. Como está Santiago, os ollos dos socialistas? Bueno, os orzamentos que supoño que no mes de marzo irán a pleno, pois a folla de ruta, non? Son os cartos cos que establecer unha serie de actuacións políticas e demais. Non estades na oposición, hai notas de prensa incluso duras coa realidade de BNG e Compostela Aberta, e depois hai outras actitudes en sentido de voto nos plenos que desloce esa crítica como membro da oposición e algúns tildan de tripartito, non? E demais. Que visión ten real de BNG e Compostela Aberta tomando as rendas da capital de Galicia? Bueno, eu creo que a cidade a día de hoxe xa non é unha visión que poda ter eu. Solamente hai que sair á rúa para poder ver en que estado se atopa esta cidade. E esa realidade é a que viven as veciñas e veciñas de Compostela cada vez que simplemente se despertan pola mañá e teñen que acudir ao seu centro de traballo, ao seu centro educativo e non teñen un transporte público de calidade. Ou simplemente cando pasean polas rúas e ven todo ese lixo que hai, que a día de hoxe é unha preocupación evidente. Por non falar nestas últimas semanas de todas as fochancas que hai pola propia cidade. Isto fai, bueno, pois que fagamos un balance que non pode ser outro que do que levamos escoitado de todas esas xuntanzas que fixo o Partido Socialista durante todo o ano 2025, que a conclusión é que esta cidade quedalles grande ao goberno municipal. Quedalle grande porque moito anuncio e realmente o único que fai é moita propaganda, moitos grandes titulares, pero cando ten que baixar a gobernar, di que a culpa é de outros, o goberno anterior, a Xunta de Galicia, a oposición, pero cando teñen que negociar e falar coa veciñanza non se baixan nin a negociar nin a falar. Un goberno que non negocia e que non fala realmente non pode ser un goberno crible, porque está moi ben abrir agora o despacho da alcaldesa 3 anos despois, pero estaría moito mellor que se respondan as inquedanzas, as propostas, as suxestións que fai a propia cidadanía, ou que se reciba ás entidades para solucionar os seus problemas.
Iso que hai que facer, e sobre todo, cando se impulsan medidas, sexa do sector que sexa, se fale co sector, coas entidades e coas asociacións, e se consensúen, e non se veña a dicir este é o texto que hai, se non vos gusta, vamos a aprobarlo igual. Que é o mesmo método que ten o goberno municipal para chegar a acordos coa oposición. Estas son as lentellas que hai, se queres as comes e se non as deixas. Para nós iso non é negociar. Pero iso é unha imposición. Co tema dos orzamentos, por exemplo, bueno, aquí se falou outro día no debate, en Hai Debate Marta Val, representando a súa forza, que falaba de que, bueno, de que había cuestións que sí, que se incorporaron e demais, que están esperando a letra pequena para ter un sentido de voto no pleno. Isto é así? Sí, efectivamente. Nos, o que fixemos foi unha achega constructiva. Nos criticaba o goberno incluso dicindo que presentaron máis de 70 propostas. Claro, é que nos traballamos. Que non sei o que fai o goberno, pero nos traballamos. Escoitamos a cidadanía e propoñemos cuestións en positivo para a cidade. Por iso, sí, somos oposición, pero somos oposición constructiva, en o que tivemos que apoiar ao goberno, porque era beneficioso para a cidadanía, fixémolo. E nós non poñemos realmente en dúbida cuestións importantes, como, por exemplo, non facemos unha negociación política para pagar unhas facturas duns servizos realizados e dunhas familias que teñen que comer o día seguinte. Nós facemos negociación política do que temos que negociar políticamente, que son os orzamentos. Para que? Para que os investimentos, por exemplo, non baixen a 5 millóns de euros. Na capital de Galicia, 5 millóns de euros de investimentos. Pero vamos a ver, pero como lle podemos presentar iso á cidadanía? Que servizos públicos de calidade imos a dar? Pero non só iso, é que nos puxemos en riba da mesa cuestións como a vivenda. Unha cuestión trascendental para toda a cidadanía. E vímolo porque as zonas tensionadas, a día de hoxe, despois de 3 anos, a día de hoxe están sen facer. O Concello de Coruña comezou moitísimo máis tarde e fixo moito máis pronto. Por que a día de hoxe en Santiago non está declarado como zona tensionada? Pero non era o bombo e platillo do goberno municipal, pois a día de hoxe está sen facer. Ou os vivendas baleiras. Por que non se fai un banco público para poder conseguir que eses máis de 6.000 pisos baleiros que hai en Santiago de Compostela se poñan en movimento? Por que o goberno municipal non traballa para que haxa unha residencia universitaria que tamén dea cabida a todos eses estudantes que chegan á cidade? Problemático, Todo iso é facer unha política integral. E falo de vivenda porque é un dos eixos fundamentais. Pero podemos falar do transporte, podemos falar do mantemento da cidade ou podemos falar de cada unha das cuestións que lle preocupa a cidadanía da pé. E sobre todo tamén da Compostela que queremos, pero non a curto plazo, non en cada semana, non a golpe de ocurrencia cada día, senón que Compostela queremos de aquí a 5 anos, a 10 anos, queremos que realmente se amplíen os nosos polígonos que temos para que realmente cheguen aquí máis empresas e que podamos ter un investimento maior para que haxa futuro na cidade. Pero vimos agora as datas nesta data, no día de hoxe, vimos cales foron as cifras do turismo. Claro, pois a política de turismo xa estamos vendo que resultados ten por culpa da neglixente xestión do goberno municipal. Iso sí é. En mínimos históricos. Claro, e despois nos veñen a contar outras fábulas respecto ao que pasa. Bueno, pois esa é a realidade, eses son os datos. Por lo tanto, teñen que responder respecto a eses datos en todos os planos. Hai un discurso moi de oposición entre PP e PSOE. Ideolóxicamente, evidentemente, non ten moito que ver os dous partidos, pero agora de describir un formato de goberno de BNG e Compostela Aberta, facedes a mesma sinopsis, a mesma radiografía. Bueno, creo que a mesma non, porque partindo da base de que nos facemos crítica cando temos que facela e apoiamos cando temos que apoiar. E o digo porque neste pleno que ven se vai a debatir unha cuestión trascendental para a cidade como é o contrato da auga. É trascendental porque fai falla moito saneamento e abastecemento no rural, tantas parroquias que o Partido Popular se lle enche a boca de que hai que defender, e o goberno municipal tamén, pero despois, cando a hora da verdade, vamos a ver que vota cada un. Nós imos a ser coherentes co que levamos defendido. Primeiro pedimos exixencias ao goberno municipal de que informara e que presentara documentación para demostrar que a proposta que facía o goberno municipal da sociedade mixta era viable. Non a presentou e o que non queríamos dentro do Partido Socialista é que se continuara un debate falso, porque non había ninguna proba, ninguna mostra de que ese sistema fose viable para esta cidade, non teóricamente, para esta cidade. Propuxemos, polo tanto, que se apostara polo que sí se demostrou a través de informes e documentación que era un sistema viable. Un contrato que poda acometer todas esas obras necesarias nesta cidade para a renovación do sistema, das parroquias do rural e tamén... Que xa imos tarde, No, imos moi tarde, tardísimo. Por iso digo, a continuación conseguiuse grazas á proposta do Partido Socialista nesa comisión que se levara a pleno. Nós no pleno imos a manter a mesma postura que levamos defendido durante estas semanas e sempre que é o beneficio xustamente do que o modelo que queremos e que creemos que é o correcto.
Pero van a facer todas as forzas o mesmo? O Partido Popular vai a votar a favor? Ou simplemente vai a manter unha postura obstrucionista polo simple feito de ir en contra, per se, de todo o que se fai? Porque aquí non intentemos poñer en riba da mesa outras cuestións para desviar o foco. O que se debate no Pleno Municipal desta semana é unha cuestión trascendental para a cidade, como é o contrato do auga. Xa sabemos que vai facer o goberno. Votar en contra desa proposta. Porque non ten os votos suficientes para facer a súa, pero tampouco vai a apostar pola que sí é viable. Pero que vai a facer o Partido Popular? Porque se non vota a favor do que supostamente cree que é o mellor modelo e a mellor proposta, o que vai a facer é demostrar que non somos o mesmo. Nin incluso na oposición somos o mesmo. Como tampouco somos o mesmo cando temos que apostar porque hai propostas positivas que se teñen que desenvolver. Polo tanto, unha cuestión é que nos fagamos unha crítica respecto a como está a cidade, porque non é que a fagamos nós, é que a escoitamos día a día. É que realmente todas estas cuestións que eu puxen en riba da mesa non é un capricho do Partido Socialista. É unha análise obxectiva do que a cidadanía ve, palpa, percibe. E, polo tanto, nós o que propoñemos é medidas correctoras de todo iso. Por iso a negociación de orzamentos iba por aí. Para corrixir as propostas que nos daban as asociacións, as entidades, por iso esas 70 propostas, máis de 70 propostas, iban encamiñadas a iso. Non en que eu me levantara pola mañá ou o noso voceiro ou a nosa concelleira fixeran esas propostas. Non, un traballo colectivo, pois efectivamente de todo o partido e tamén en conxunto coa sociedade. E iso é facer oposición constructiva e despois todo o marco que quere facer o Partido Popular, pois... Co tema dos orzamentos, se non se logra unha maioría, hai unha... A alcaldesa Goretti San Martín dixo que se iría unha moción de confianza. Isto deriva en que as forzas da oposición teñen un mes para falar, poñerse de acordo, e se non hai unha moción de censura, candidato a alcalde e alcaldesa, apróbanse os orzamentos. Isto é así, non? Esta metodoloxía é correcta. Onte foi, Borja Verea, presidente dos populares, volve a poñer en riba da mesa esa cesión como forza máis votada a aquela persoa que se propoña, analizando todo ben, para ser o novo alcalde ou alcaldesa de Santiago de Compostela e quitar a este goberno. Isto soa un pouco o que xa vivimos en Santiago de Compostela co grupo de Unhas Critas, con Mercedes Rosón, ofrecemento... Pode volver a ocurrir algo neste mes próximo se non se aproban os orzamentos á primeira? Terán que aclarárnoslo as persoas implicadas. O Partido Socialista ten a súa postura clara dende o principio. Non vai a facer alcalde a Borja Verea. É dicir, é que nós non temos nada que decir nese aspecto porque a nosa postura é a mesma dende o principio. E a ningunha outra persoa? É que non pode ser ningunha outra persoa. A legislación o impide. Quen queira plantexar esas posibilidades é que o mellor o primeiro que ten que facer é estudar o Só podería ser Borja Verea. O Partido Popular, o Borja Verea, bueno, o quen designe o Partido Popular, porque designe. Non sabemos se Borja Verea vai a ser o candidato do Partido Popular. O digo porque permanentemente se pregunta do Partido Socialista, pero non sabemos. Borja Verea, agora a día de hoxe, é o presidente do Partido Popular, pero o único que fai son achegas nesta liña destructiva. Pero as propostas positivas que ten o Partido Popular para a cidade cales son? Porque despois a incongruencia do Partido Popular dase en cuestións tan sinxelas como votar en contra o propio Borja Verea no Parlamento Galego ata en dúas ocasións, que tamén é parlamentario, certo? Ata en dúas ocasións do Banco Público de Aluguer para mobilizar a vivenda baleira, e chega ao pleno do Estado do municipio e propón como medida estrella do Partido Popular un banco público de aluguer. Pero a ver, que incongruencia é esta? Pero como esa, vémola permanentemente, porque o señor Borja Verea votou en contra de todas as emendas que presentou o Partido Socialista no Parlamento Galego para incorporar aos orzamentos o Centro de Saúde de Conxo, o do Castiñeiriño que el mesmo prometeu, a Escola Oficial de Idiomas, todas as melloras que se propuxeron do Partido Socialista e, polo tanto, propostas da veciñanza, votou en contra. E despois se presenta ante os compostelas e compostelas como o salvador da cidade. Un salvador da cidade nunca vai a votar en contra dos seus veciños e veciñas. Pode non ser candidato? Soltou aquí unha especie de non bomba sei, así de... Non sei, eu supoño que lo terá claro, pero o que quero decir é que se el mesmo se descarta para ese contubernio que vostede me está plantexando aquí, renunciando a ser alcalde simplemente polo feito de acabar con un goberno sin un proxecto alternativo, non sei se que lo que está anunciando é que non vai a ser o candidato ao Partido Popular ou que non quere ser alcalde, porque unha persoa que simplemente o que fai é política destructiva e que o que se presenta é en contra de ou en contra de todo, renunciando incluso a ser alcalde, que supostamente é para o que está aquí, cun modelo alternativo.
Entón, que é o que nos está anunciando con este tipo de farándula que se fai e volver outra vez a un tema que eu creo que a cidadanía interesalle ben pouco? Vostede quere ser alcalde de Santiago de Compostela? Pois eu de momento o que teño claro é que a miña responsabilidade está no Parlamento Galego, que foi o cargo para que a día de hoxe teño a responsabilidade, e tamén ser secretario xeral do meu partido, na miña agrupación municipal. Dous cargos dos que estou absolutamente contento e aparte moi entusiasmado de poder trasladar esa mellora para Compostela. Respecto ao fondo da cuestión, que é o que abordamos durante semanas, eu creo que o partido está facendo un traballo moi bo no que respecta a construir ese proxecto de cidade, por iso hai que facer a casa por onde corresponde, non polo tellado. E por iso nos fixemos eses cementos que se corresponden coas propostas, escoitar, saber que é o que fai falla na cidade. Por iso nos levaron á oposición. E por iso nos estamos facendo oposición, porque a cidadanía o decidiu. E a partir de aí construímos. E construímos con propostas serias e cun proxecto alternativo. E agora o que vai a decidir o Partido Socialista é quen lidera ese proxecto. E a pregunta é, teño que liderar ese proxecto? Pois verémoslo, decidirá a militancia. Pero agora mesmo o Partido Socialista non estamos nese punto. Por qué? Porque, como xa é coñecido, este procedimento se impulsa a través da Executiva Federal do PSOE e ten que abrirse o proceso. Ainda non se abriu, hai data, será próximamente. De momento, un ano. De momento é unha decisión que excede da nosa competencia aquí en Santiago e, polo tanto, o que estamos facendo o que si é a nosa competencia o noso traballo. E como funciona iso? Unha vez que se abra, hai candidatos a nivel interno que se postulan para ser candidato, candidata. É así? Sí, toda a militancia pode presentarse para poder concurrir a esas primarias, porque no Partido Socialista somos o único partido no que vota toda a militancia, decide toda a militancia quen vai a ser o candidato ou candidata do Partido Socialista nas vindeiras eleccións, pero eu estou convencido que temos persoas máis que sobradas e formadas e preparadas para poder representar un proxecto colectivo, porque se pensamos que os proxectos simplemente son individuais, equivocámonos. Os proxectos, como xa se demostrou, co orgullo que temos moitos dos que estamos aquí, de todo o que se fixo en Compostela e que leva nome do Partido Socialista, de grandes compañeiros e compañeiras, concelleiros e concelleiras e alcaldes que fixeron que esta cidade fora referente en moitísimos eidos. Iso é o que queremos volver a ter aquí en Compostela e deixar pois este esmorecemento que, por desgracia, a cidade xa non é que estea paralizada, é que estamos dando pasos cara atrás. Miramos cara a Vigo ou cara a Coruña, cara as outras cidades e vemos como Santiago retrocede, xa non é que estea estancada. Estancada estaba hai un ano, ahora cada vez retrocedemos máis. Só hai que ver cada un dos parámetros da nosa cidade. Polo tanto, ese é o noso traballo. O meu traballo como secretario xeral aquí en Compostela é conseguir que ese proxecto volva a ser un proxecto de referencia para a cidade, un proxecto gañador para recuperar a alcaldía, non para falar desas cousas que vostede aquí poñía en riba da mesa, porque o señor Borja Verea lle interesa facer ese totum revolutum, pero nos, evidentemente, a persoa que se presente para ser candidato ou candidato do Partido Socialista é para recuperar a alcaldía, non para darlle a alcaldía a outra persoa. Nos presentámonos para ter un proxecto gañador. Falándose de nomes, incluso en algún acto de medios amigos e demais, algún xa como sacou un pouco de peito e xa se postulou e demais. Estou a falar, porque foi un acto público, o delegado actual do goberno, Pedro Blanco. Tamén hai outros nomes que bueno, nos mentideiros soen sair, nada oficial nin oficioso. Podería Pedro Blanco estar máis preto de ser o candidato do Partido Socialista á alcaldía de Santiago de Compostela? Eu creo que están todos en igualdade de condicións, todos e todas. Realmente este partido é un partido que ten as súas canles para poder escoller as persoas que dirixen o partido e que tamén lideran as candidaturas. Eu creo que a intervención que fixo no seu caso, pois Pedro Blanco, como outras compañeiras ou compañeiros que tamén fixeron declaracións públicas, pero porque lles preguntaron, por certo. Este é o tema. Como non imos preguntar, señor Bouza? Paréceme ben. E aparte, encheme de orgullo que realmente o Partido Socialista sexa un partido de importancia e de referencia. É certo que hai outros partidos que tampouco teñen candidato ou candidata e ninguén lles pregunta, pero por iso implica que evidentemente mirase cara ao Partido Socialista o cal, de verdade, a min me parece ben e me parece unha boa cousa, que quere decir que ante este desgoberno que hai xa se está mirando para o único partido que pode sacar a Santiago de Compostela do seu letargo. E aparte estou convencido que vamos a conseguir e de que sexa o quen sexa o noso candidato, como o proxecto vai a estar forte, o proxecto vai a ser un proxecto sólido e sobre todo vai a ser un proxecto apegado ao territorio, á veciñanza e á cidadanía, vai a ser un proxecto identificable
con esta cidade. E todo iso, pois despois, se ten que capitanear, por suposto, como chegamos ata aquí, porque o barco tivo pois unha travesía con turbulencias. Pero as turbulencias, como todo na vida, e como antes comentábamos... Importantes, moi importantes. Pero nunca choveu que non escampara, comezábamos esta entrevista dicindo, e o sol acaba saindo. E moitas veces o Partido Socialista nesta mesma cidade xa pasou por as mesmas turbulencias e xa volveu a recuperar a alcaldía e volvermoslo a facer. Teme o Partido Socialista que o grupo de non adscritas conforme unha lista e se presente o 27? No, como imos a temernos que exista unha pluralidade en democracia? Nos estamos encantados, pero sobre todo preocupadas do que temos que estar preocupados, que é de recuperar a confianza maioritaria que se perdeu nas anteriores eleccións municipais, por certo, por un proxecto que non liderábamos nós. E aí é onde imos a traballar. En falar con toda esa veciñanza, pois que ao mellor non se falou o adecuado ou non se fixo o suficiente e que consideraron que o proxecto socialista estaba esgotado. Por iso, esa renovación do proxecto, esa renovación tamén das propias caras no Partido Socialista, pois é necesaria. Eu creo que a xente xa vai identificando o Partido Socialista como un partido que soluciona problemas, non só no ámbito municipal. Vímolo cando tivemos que petar xustamente na porta da delegación do Goberno de España para solucionar o tema das pantallas en Laraño, cando a veciñanza se reivindicaba, pero vímolo tamén cando tivemos que acompañar a toda a veciñanza no ámbito da Diputación, e tamén, como non pode ser de outro xeito, falábamos antes do Parlamento Galego, da Xunta de Galicia. É dicir, non estamos só pensando no ámbito municipal porque digamos a veciñanza, non, é que isto non é da nosa competencia, é todo da nosa competencia porque estamos representados e representadas en todas as institucións. Por lo tanto, o noso compromiso é con todos e con todas elas. Por iso, cando nos vamos ao pleno e temos un posicionamento, é vinculado a iso. Cando votamos en contra a taxa do lixo, non era unha cuestión que fora polo Partido Socialista. Foi porque tal e como está a cidade, simplemente hai que baixar a rúa e ver o lixo pola rúa tirado. O que ten que acabarse é toda esa sociedade que hai a día de hoxe. E, polo tanto, votamos en contra, porque como lle íbamos a decir á cidadanía que ainda por riba, tal e como está a cidade, iba a ter que pagar máis no seu recibo do lixo. Era intolerable. Vou yo volver a preguntar porque pero vostede estaría dentro desa quiniela para ser alcalde e para someterse a votación dos socialistas e das socialistas, ou prefere ter ese mando da Secretaría Xeral e ceder o testigo a algunha outra persoa e xa desvotar, entrar nas quinielas xa nun principio, señor Couza? Eu creo que estamos todos, todas os que formamos parte deste partido nesas quinielas, porque realmente toda a militancia compostela está nesas quinielas, porque pode serlo, pode presentarse, eu incluído. Pero hai que dar un paso, non? Hai que dar efectivamente, pero cando haxe que dar o paso decidiremos, todos e todas se o damos. A día de hoxe todos estamos nesas quinielas e todos podemos formar parte desa convocatoria de primarias. De momento, a día de hoxe, non hai ninguna decisión tomada, polo tanto, toda a militancia de Compostela pode formar parte. O sea, vostede non ten claro a día de hoxe presentarse. Eu non teño ninguna decisión tomada ao respecto, porque non hai ningún proceso aberto. Eu que dicía antes que estou facendo o meu traballo como secretario xeral, tamén como deputado, pois no ámbito específico, pero como secretario xeral para, primeiro, reconstruir o partido, porque tamén hai que recordar como chegamos ata aquí. Por iso que igual hai outras prioridades que o ostentar é ser cabezalista dunha lista para ser alcalde da cidade. Eu teño claro que realmente o que a miña decisión cando chegue o momento de tomala vai a estar sempre pensando no mellor para o partido e no mellor para a veciñanza de Compostela, na mellor persoa. Se a mellor persoa para representar este proxecto son eu, pois seguramente que eu dea o paso. Pero se a mellor persoa é outra compañeira ou compañeiro que pode pois demostrar e facelo mellor para lideralo, eu nunca vou a ser un problema para este partido, nin tampouco para que a veciñanza poda apoiar a este partido. Ao revés, eu estarei traballando ao lado, detrás, onde faga falla. Por certo, o que sempre levamos defendendo os que comezamos este proxecto dende o principio, toda a executiva e todos os compañeros e compañeras que nos apoian. Quero sacar un último apunte, pero xa para acabar con esta historia, debería encabezar unha cara nova ou quizás recuperar a alguén que xa estivo no Pazo de Raxoi, que xa sabe como funciona o Pazo de Raxoi, recuperala nos postos visibles. Que opina vostede? Renovación, algo de todo, mistura? Unha mistura, eu creo, non? Sempre hai que apostar porque o coñecemento das persoas que xa estiveron, que xa están... Renovación? Todo, o cabeza? Non, o cabeza ou a cabeza da candidatura pode ser da unha opción ou da outra, porque eu creo que as dúas cuestións
son perfectamente viables e que, aparte, pode estar perfectamente entroncado co proxecto. Por iso, insisto, aquí non hai que desbotar nada, todo o contrario. Todo suma. E todo iso que vostede plantexa e que pon enriba da mesa, eu creo que é positivo, porque o coñecemento que se ten, evidentemente, é algo que vai a favor do proxecto. E tamén esa renovación que evidentemente demandaron os cidadáns, que non é incompatible, porque a renovación tamén é respecto ao último proxecto que se presentou, non a proxectos anteriores, é dicir, é respecto ao proxecto que, neste caso, perdeu as eleccións no último mandato. Xa por último, hoxe a AMPA do CEIPS Santiago Apóstol sacou un comunicado, en base a todo o que se está a falar nestes días, sobre a cambio da denominación a CEIP da Almáciga, que foi aprobado por unanimidade. Bueno, relatan, ten un relatorio bastante consistente, din que non hai nada de político, simplemente un consenso pois de apegamento a Almáciga, ao barrio, dan a súa explicación e demais. Pero está no debate este asunto da terminoloxía de como se chama un centro escolar. Algúnas forzas, o Partido Popular, di que o grupo de goberno, ainda que é unha decisión da AMPA, respetable e demais, pero o grupo de goberno como que alienta un pouco, hai unha decisión política que quere acabar co símbolo e con compostenalismo. Hai debate, bueno, está vendo debate, eso sí, pero que opina vostede deste asunto que, bueno... Eu creo que o Partido Popular exacerba todo, non? É dicir, leva todo ao extremo. Sempre ten que polemizar con absolutamente todo ata o extremo tamén, en as formas e no fondo. Nos, neste asunto, respetamos sempre o que di a comunidade educativa, porque non só pide a AMPA. Apoiouse por parte do Consello Escolar, no que está integrado a comunidade educativa na súa totalidade. Unha profesora que votou, está me escribindo, bueno, hai... Unha decisión unánime do Consello Escolar, que aparte, aquí o que hai que facer é respetar a comunidade educativa tamén no que respecta as decisións que se adoptan. E a partir de aí, o que vai a tomar a decisión última é a Consellería. Se o señor Borja Brea, xa que tanto fachendea de tantos contactos que ten e de tanta influencia que ten na Xunta de Galicia, entendo que o que lle dirá ao Conselleiro de Educación é que non se pode levar a cabo. Pero non fagamos tampouco política con cada unha das cuestións que se plantexan. A comunidade educativa é unha mágoa que o que non saia o señor Borja Brea é para reclamar o profesorado de pedagogía terapéutica que tanta falla fai e de audición e linguaxe en tantos centros desta cidade. Ou é unha mágoa que non saia a dicirlle a Xunta de Galicia ao seu Conselleiro de Educación todas as rehabilitacións dos centros educativos desta cidade. De iso se esquece, de apoiar as comunidades educativas, as AMPAs desta cidade, como pasou hai escasas semanas no Monte dos Postes, na Raíña ou calquera outro dos centros educativos. Para iso non acode aos centros, solamente para polemizar e para poñer en riba da mesa cuestións que o único que provoca no seu caso é sempre a polarización. Nos vamos a apostar sempre por escoitar a comunidade educativa e máis cando neste caso unha cuestión de forma unánime, consensuada, porque aparte, segundo xa expuxeron tanto o Consello Escolar como a AMPA, é unha cuestión consensuada, falada, debatida e dialogada. A partir de aí, pois evidentemente, cos informes que se presenten, pois terán que tomar os órganos que neste caso é a Xunta de Galicia a decisión definitiva. E xa última, prometo que le vamos a dar un tempo de charleta e demais, señor Bouza, pero vostede pertence a un partido con trayectoria moito máis alá de Galicia, bueno, sabemos o que está acontecendo, o desgaste de gobernar, Pedro Sánchez, as polémicas e demais, pero tamén houbo en Galicia pois algo que estivo marcando, non, o día a día, cuestionando incluso ao señor Besteiro. Que lectura fai do señor Besteiro? Sigue tendo a confianza? Segue sendo a peza que necesita o Partido Socialista de Galicia para encabezar o proxecto a nivel galego? Non teño ningún tipo de dúbida, non? Mais que nada non é só porque opine eu creo que a militancia sigue dándolle o seu apoio. Veuse tamén despois do Comité Nacional no que o Partido Socialista pois falou de todo o que tiña que falar, tamén do seu proxecto aquí en Galicia, despois de todos estes meses. Eu creo que nese Comité Nacional viuse o apoio que tiña a Dirección Galega e a partir de aí pois o que temos que seguir facendo, como noutros ámbitos, como aquí en Compostela e como cada unha das cidades. Agora, no seguinte reto que temos, que son as eleccións municipais, traballar cóbado con todos os compañeiros e compañeiras e, por suposto, de cara a unhas eleccións vindeiras aquí en Galicia para recuperar ese pulso tamén coa cidadanía que temos que recuperar, armar o proxecto e tamén o equipo de persoas que temos que facer ese traballo tamén no ámbito parlamentario, por suposto, para confrontar en materia positiva no ámbito parlamentario e construir un proxecto alternativo en Galicia que volva a recuperar o que en Galicia sempre foi. Cando o Partido Socialista lidera a oposición, hai unha posibilidade de cambio. E niso estamos traballando. Pouquiño a pouco, como fixemos en Compostela,
pasiño a pasiño, pero para conseguir a gran meta, que é que a confianza mayoritaria da cidadanía e, sobre todo, a referencia da cidadanía sexa o Partido Socialista. Aitor Bouza, graciñas por vir, que vaya ben. Un placer. Gracias. Como sempre.